Vouche contar unha anécdota que me pasou. Eu xa debía de ter daquela... Empecín con 11 anos e terminei de andar na aldea sobre uns 17, máis ou menos. Pero tindría por aí, non sei, 14 anos, máis non podía ter. Máis ou menos. Era o 18 de julio. E houbera moi mal tempo. A semana anterior non había pescado, non podíamos ir a vender, porque non había peixe. Ese día, que é o 18 de julio, é festa patronal de Cambados. Foi toda a vida. Santa Mariña. Apareceu un barco cargado de caneus. Sabedes o que son os caneus? Os xurelos grandes. Entonces, miña nai me dixo: mira, cantos xurelos grandes hai, meniña, queres ir á aldea? Que tantos días sen haber peixe podes vender ben. E dixoño, sí, mamá, que vou. Claro que vou, como non vou a ir. Antes as festas era igual, daba o mismo. Que fora a festa como que o domingo ou que fora. Había que traballar. E fun á festa a vender. Vendín moi rápido, porque como non houbera peixe en toda a semana, bueno, vendín nun momento. Como non fora nadie a vender, fun eu sola. Foi a primeira vez que ganei 5 pesetas. Acórdate, 5 pesetas. Eu quitei os cartos do pescado, pon a man. E sobraronme 5 pesetas. Cando eu vin 5 pesetas ganadas naqueles tempos, la Virgen. Estaba deseando chegar á casa para dicirlo a miña nai, non? E cando cheguei, me faltaban por aí 50 metros para chegar á miña casa, xa empecé a chamar por miña nai. E lle dicía, mamá, mamá. Saleu a muller toda asustada á calle, a ver que pasaba. E dixenlle, traigo 5 pesetas ganadas. A grito pelado. Bueno, eso foi algo maravilloso. E non me sale da memoria. Unha cousa que nunca se me olvidará.